Hai unha profunda crise do réxime constitucional de 1978. A día de hoxe, este réxime ten un boquete importante que é o conflito catalán e está actuando pois, da maneira que fai tradicionalmente, que diante das crises utilizar e potencializar a represión. No? Si xa había todo un arsenal, lei de partidos, lei mordaza, a día de hoxe xa está entrando non, porque isto é tradicional, digamos, pero está elevando os niveis de arbitrariedade xurídica, represiva, policial, etc. ¿no? Nos, a valorización que facemos, que por parte do Estado hai un intento de descabezamento neste momento do proceso de construcción dun proxecto político independentista e de tratar de meter calquera solidariedade con represariados e represariadas políticas no saco do que o Estado define como terrorismo, e punir esa solidaridade, facela inviável e que, bueno, que os presos e presas independentistas desaparezan do mapa. ¿No? A resposta a esta situación non debe ser exclusivamente unha tarefa a asumir polo independentismo, polo universo independentista, senón que se debe dar unha resposta de país. ¿No? Hai un proceso de fascistización do Estado español clarísimo. Estánse adoptando e normalizando unha serie de medidas que hai uns cuantos anos poderían resultar escandalosas e, por tanto, a resposta que se dé a esta agresión debería envolver pois, os principais axentes sociais, sindicais e políticos do país. No? Nos, nas próximas semanas, sacaremos unha iniciativa pública para, digamos, por en común con todos estes axentes cual é a situación actual e estudar medidas de contestación a esta escalada da represión. ¿No?